O sea, é que A ver, fai a presentación. correcto, presento igual, vale. Parece maravilloso que teñamos salido Patreon. Moi boas a todas e a todos. Benvidos. Non sei, isto estivo a punto de ser a pocholeria máis pochísima que se viu nunca, porque eu tiña 2 ordenadores en paralelo para montar isto, pero a mí me saltou automático. Entón pode ser que estea montando directo Fedello. Faltanos Mos, por eso vedes a, como se chama? A Mosiño en blanco e negro, e logo, pois, Antón dixo que viña agora, pero nós dixemos the show must go on, e acabamos de abrir o directo. Entón, pode ser que the show must go on o dixese eu, ainda que non con esas palabras, pode ser. Eh, Pode que fora máis en plan Mario, un let's go. sí, bueno, eu dixen máis encocado, pero Dinaz pego o micro a boca, joder, me cago en Dios. Decidme, por favor, que se escoitou, inda que se me escoitase baixo que se escoitou, Eu porque escoitoche perfectamente, a verdad. xa, pero a cuestión é que se me ten que escoitar no directo ben. E non sei como opera esa logística. Home, en teoría eu escoitoche a través do OBS, así que debería escoitar o mesmo que se escoita no directo. Boas Farún, boas Risou, boas Kirtas e boas Antón, que acaba de facer acto de presencia. Correcto. Xa estou. Pois moi boas a todas e a todos. Bueno, eso xa o dixen, non? Sí, a verdade é que sí. Sí, Antón seguramente estaba espiando na retaguardia. Pois nada, a cuestión é que, como non tivemos bastante, Adrián e máis eu, co análise en riguroso directo dos Game Awards, pois vamos seguir coas novas. Nunca é suficiente, Fedello. Nunca, Hai que nunca. aspirar a máis. Nunca. Hai que sufrir e non consumir. A próxima vez ata as 8 da mañá. Sí, sí. O sea, entro en directo ali a que me saquen o sangue, sabes? Hostia, mira, é unha faceta de Twitch que seguro que ninguén explotou aínda. Bueno, a cuestión é que vimos falar un pouco de novas do que aconteceu. Iba a dicir nesta semana, pero realmente nas 2 últimas semanas, porque a semana pasada non tivemos pocholeria tampouco, non? No, a semana pasada estábamos comendo castañas. Certo. Bueno, esta hora non estábamos comendo castañas, a esta hora estábamos metendo leña na cocina. Correcto, porque estábamos creo que 3 ou 4 gradiños. Sí. Pois nada. A cuestión é que creo que vou comezar eu con a primeira nova que temos por aquí. É que foi que anunciaron que o remake que están a facer do Witcher 1. Antón rise por algunha razón. No, creo que me acabo de rir eu porque vin o que te presta a chaqueta. Va. Uepa, creo que isto está un pouco descentrado. Un segundiño que o recentro. Unha aventura de mundo aberto total. Listo. Interesante. Non é que estivera descentrado. É que fixen unha pestaña que non era. F. Así está mellor. Vale, quitemos publicidade varia. A cuestión é que eso, que bueno, CD Projekt Red, ainda que en realidade non é CD Projekt Red, anunciaron que o remake do primeiro Witcher que vai ser un mundo aberto, que van, bueno, aproveitar a oportunidade de facer este remake e que van facer un mundo aberto alrededor de Vizima, que é onde se desenvolve o primeiro xogo da saga. É que bueno, que queren que a próxima xeración de xogadores o experimente e síntase igual de grande, senón máis. Entendemos que o Witcher non sei se que o 1 ou que o 3. Eso ten un subtexto interesante, pero... Se eu o subtexto que lle puxen, que supoño que polo que dicías da chaqueta, que claro, como CD Projekt Red vai sobrado de man de obra a que escravizar, pois un máis pois non lles fai dano, como non están metidos en poucos xogos, pero bueno, sí que é certo que este remake non o está facendo CD Projekt Red, creo que teñen subcontratado.
Eu estaba facendo un chiste un pouco menos, non sei, menos safe for work, pero ímolo deixar aí. Na nova non mo pon, pero creo recordar que este remake o está facendo outro estudo. Déixame ver que o busco. Witcher 1, sí, Police Studio Fool's Theory, que é outro estudo polaco, pero que ellos subcontrataron a eles en lugar de facelo directamente CD Projekt Red. O sea, que para non facer eles o crunch subcontratan a outros. Para que fagan outros e a subcontratar. Sí. Pero bueno, esa é a nova que hai do Witcher. Alguén comentou xa os guantes de hacker de Adrián en directo. Eso non pasou ainda. Eu estou moi a favor deles, de feito son bastante interesantes. Pois a min regalamos unha persoa que hoxe está ausente, pero Certamente. a Bueno, verdade é que pero esta Chimi ten unha mirada intensa cara a cámara, cara ao espectador. Pero entendo por que levas os guantes estás de manga curta, é só que se me escapa un pouco, non? Bueno, eu normalmente teño máis frío nas mans e nos pés que en outros sitios. Cousa de a donde chegas o sangue, supoño. Interpreten esa frase como cada un queira. Diremos que simplemente porque me amortiguo o tema de escribir, ou polo menos me dá esa impresión. O sea, non sei que coño fago coas putas mans que sempre me acaban doendo por apoialas na... Bueno, esto está quedando maravilloso. En fin. É igual, é un meme. O sea, son un meme con patas, entón xa, pois... No, Adrián, non nos estamos rindo diso, ainda estábamos co anterior. Correcto. Creo que non chegaches a coller. E Kirtas tampouco debeu coller porque non fixo ningún comentario. Nada, non se vai repetir, tranquilo. En todo caso, sí. pasamos a outra nova. Sí, creo que me toca a mí agora, ¿no? Sí, Monster Hunter Rise. Pois, honestamente, cando vin o titular me sorprendeu porque a PC xa chegou, pero non sabía que todavía non chegara a Xbox e a PlayStation. Pero sí que pode ser. Debe ser a primeira vez que vexo que un xogo chega primeiro a PC que a PlayStation e a Xbox. Bueno, igual non a primeira, pero bueno, sí pero é raro. Sí que me sorprende, sabes? Sí que, por exemplo, Astronir ou xogos como o Stellaris, xogos de estrategia, sí que é normal que salan primeiro en PC, logo... Sí, pero este tipo de xogos é un pouco máis raro. Sí. O sea, non sei, como cando vin certo xogo que cuxa saga non vou a mencionar, que chegaba primeiro a Europa que a Estados Unidos. Me quedé un pouco interesante. Non sei, supoño que depende de cada un. É dicir, pensa no xogo este dos tipos que fixeron, como se chama Journey e da Game Company, sacaron Sky e primeiro, se xogo apareceu en Apple. Só en Apple, só en iOS. O sea, en Apple moi, me refiro. Logo saiu en Android, logo saiu en Switch e ainda agora vai sair en PlayStation. Non, estou vendo monstros que non vira. Para que vos fagades unha idea de canto avancei neste xogo. Vai un pouco así cando le cadre. Outro día ainda sei un roguelite que se chama Long, non sei que saiu xa en Switch e próximamente en PC, pero por o resto de consolas non ten data, así que non sei, a ver, supoño que depende un pouco do que te quieres enfocar. Non sei, iso, chamou a atención, pero bueno, vale, pois non sei. Realmente, bueno, que o público de Monster Hunter é un público igual un pouco específico no sentido de que Monster Hunter é unha saga de xogos que é bastante continuista. Entón, por un lado, diría vos, se tendes o World, igual non vos fai falta xogar o Rise. Porque, bueno, hai unhas certas diferencias, pero é simplemente máis Monster Hunter.
Pero se vos gusta Monster Hunter, que non sei canta xente hai no público agora mesmo que lle guste Monster Hunter, pois igual o que queredes é precisamente iso, máis Monster Hunter. Entón, pois, bueno, non sei, para quen o teña, para quen quixese máis Monster Hunter e non tivese un PC para xogar ou unha Switch e tivese unha Xbox ou unha PlayStation, pois agora pode xogar a Monster Hunter Rise. Máis público potencial para Capcom, máis xogadores potenciais, o sea, bueno, sí, eso. Entón, pois, non sei, todo o mundo gaña, sobre todo o capitalismo. Digo, que? Eu quero velo, non xogalo. Curiosa perspectiva. Xa sabes, Adrián. Eso é o teu contido do próximo mes. Monster Hunter e Pokémon. Primeiro Pokémon. Que hai moita xente reclamando Pokémon's Masterclass en galego. Moita xente ou unha persoa de xeito bastante insistente. Bueno, hai dúas persoas de xeito bastante insistente, unha porque o seu traballo é insistir a xente a facer cousas, aínda que non lle interese o contido, e outra porque lle interesa o contido. Vale, non me estaba acordando da primeira persoa. Pero seguramente haxa moitas máis. Eu sabín moita xente ademais que vai vendo. E aparte outro día estábamos falando aquí máis eu de que hai como 3 ou 4 destes de que fan vídeos de Pokémon que son galegos. O sea, é bastante curioso. A ver, Dos que Rango están Gamer, así. por exemplo, o que pasa é que Rango Gamer fai máis gameplays que vídeos de Pokémon, pero non sei de quen estás falando agora. O sea, Que os nomes sabechos Kir. Eu só sei que estaba escoitando vídeos e de repente ese galego, de que lle notas un toque, un acento, non sei, e confirma. a verdade é que non os controlo moito porque tampouco consumo tanto contido de Pokémon. Xoguei máis a Pokémon que ver YouTube, o sea, que ver Pokémon en YouTube, pero bueno. Pois nada, fai falta Pokémon en galego. Ai, Dios mío. E con iso vamos dar paso, para non desesperar máis a Dinaz, a Viewfinder. Correcto. E... Bueno, fixe un pouco recapitulación de cousas que saíron por aí. Que non quero iniciar sesión. En serio, puto YouTube. De cousas que saíron por aí, porque oigo os consellos Game Awards os vingen diferidos e comentarios, directo puro e duro. Entón, Adrián non pillou o comentario. Non sei. Bueno, a cuestión é que estive vendo o directo Game puro Awards, duro, non este sei. foi, digamos, que un dos videoxogos que máis me interesou, entre outras cousas, porque dos poucos xogos que ensinaron que non vai darse hostias contra nada. Así que bastante guai, me parece. Vou facer un pequeno cambio. Ahora está sonando o vídeo, pero vou preparar outra cousa. De feito, Falagor non é galego. Sei por que o dicides, pero non é galego. O sea, deixo que remato o trailer ese non deixo. Sí, que estou facendo cambios, estánse vendo, porras. Espera. Sí. Modo estudio do OBS é bobalú, pero... É que non sei que demonios está pasando, que cambiaron algo YouTube e parece ser que, por alguna razón, cando non tes a sesión iniciada, porque estaba con unha pestaña en acción oculta, pois sabes que vamos facer? Como non inicia a sesión, quitamos os controis do volume. Por alguna razón absurda. Entón estaba facendo un cambio para poder controlar iso, porque senón isto é un pouco terrible. Pois xa sabedes, non sei. A mí reconhezo que estéticamente me lembrou un pouco de Witness o xogo este, pero quizás como se xoga me lembrou un pouco máis a Superliminal, este rollo son as perspectivas e tal. Este é un pouco máis xogar coa perspectiva en bruto, non tanto redimensionar cousas en base a perspectiva. Pero, si, non sei, me parece un xogo chulo, un pouco, non sei, algo diferente ao resto que se ensinou.
E con isto deixemos paso a Fedello outra. Sí, un segundiño que estou aquí refacendo isto. Vale, pois eu, mentras tanto, vou falar do señor que Resou non quere que mencionemos. Ese señor dicía moito unha frase nos seus gameplays que sempre, bueno, por certo, sempre fala como se estivese encocadísimo, grita demasiado á cámara. Ese señor dicía moito me cago en la cona cada vez que se tilteaba. Entón a xente pensaba que era galego, pero sí que lo pegou un amigo seu que sí que, pois non sei se era galego ou se era asturiano. Non sei, o sea, de feito penso que madrileño Folagor, pero non sei, é un tema curioso nese sentido. Por que perdimos a Antón? Pois non sei, o sea, caeuse do... É que agora non sei se é que se quitou a cámara ou... Que é porque falei de Folagor, entón lle tiraron do cable. Ou como vai o tema? Espera que temos un... Me acaba de vibrar o móvil. E se me cago en la cona se puso de moda no Madrid. No, sí, pero Folagor dicía me cago en la cona antes de Fariña. Di Antón que volve agora, vale. Vale, entón foi cousa del. Vale, pois nada, a cuestión é que vamos poñer isto dende cero, pero basicamente que este tampouco ten control de volumen, joder. En fin. A cuestión é que temos anunciado un xogo, un first person shooter de Starship Troopers, a mítica peli dos 90. Dios. Dice que o audio está demasiado alto. Sí, sí, no. É que está altísimo, pero que non ten un puto control de volume. O sea, Vida Extra tampouco quere meter control de volume, quere cegar a bueno, deixar sorda a xente. Nada, cancelamos a Vida Extra e cancelamos as novas de Juan San Martín. Nada, a cuestión é que bueno, está anunciado que vai regresar cun videoxogo a saga de Starship Troopers. Recordemos a mítica de Desexas saber máis? Bueno, básicamente pois será un first person shooter, pois supoño que algo un pouco masivo, de aniquilar bichiños, de arácnidos varios. E no que poderemos, pois eso, poñernos outra vez na pel dun destes escuadróns de exterminio da humanidade, liarse a tiros cos arácnidos estes. Non sei, pareceme un pouco... En vez de facer algo típico de simplemente disparos e tal, podían facer algo máis rollo terror, porque prestase bastante, a verdad, un pouco terror o tema este. De feito, creo que a segunda película xogaban máis con iso, aunque é bastante esquecible esa película. De feito, tan esquecible que non quixemos ver a terceira. Pero bueno, non sei se creo que poñían algo de que... tería multixogador, me parece, sistema de progresión, podemos crear muros e torres para protegernos, oleadas de inimigos. Bueno, a ver, pode estar interesante. E despois, seguinte nova, esta creo que, algo me di que esta endosaron xa. Sí, pero vina esta semana, a verdade que me parece guai. Porque cando, o sea, vamos a comentarla un pouco e despois pos o tráiler. Porque resulta que isto é un videoxogo galego, no sentido de que no sentido peyorativo do término. O peor é que poderíase aplicar eso de videoxogo galego no sentido peyorativo do término, tendo en conta o referente de videoxogo galego que hai actualmente. Estos non son los droides que buscáis, pero en todo caso a cuestión é que bueno, pois como recolle aquí Carlos,
en morcego, pois espera, vale, sí. Sub-Rob Underwater Discoveries é o nome deste videoxogo pois creado polo pontevedrés José Luis González Castro, pero que o fixo unha sola persona ou A través do estudo de SQ3 Lab, a ver, sendo en Galicia non me extrañaría, o sea, a través do estudo de SQR3 Lab, supoño que quere dicir que, como se chama, que para, digamos, o sea, que en Steam sairá como SQR3 Lab, pero que forma unha sola persona, ou como o tema. sí, porque poñer en Steam en plan José Luis González Castro igual non era o mesmo. Sí. Bueno, pois Detectar ex desenvolvedor e diseñador, non sei se aquí o pon. No, na de Charlie non está, pero noutra nova que teño por aquí. bueno, Ex desenvolvedor e diseñador de son de Frontier Software, José Luis González Castro, co apoio de Bermuda Institute of Ocean Science e o Smith Ocean Institute e con financiamento parcial dunha subvención BOC da National Science Foundation. si el Charlie sí que recolle o tema o tema dos institutos estes que estás mencionando agora. Bueno, entón a cuestión é, o sea, é un simulador de Onde o digamos, recolle? no primeiro parágrafo final, o que pasa que non está resaltado. Vale. Dice, a través, dice, Sí. experimentar as expedicións oceanográficas que entidades especializadas como o Instituto Smith Ocean Bueno, ou o Instituto Oceanográfico das Bermudas realizan. bueno, Bueno, eu así non entendo que o están apoiando. vale, sí, nese sentido te razón, pero bueno, me estou liando que flipas hoxe. A cuestión é que, bueno, é un videoxogo de simulación de submarinismo, téndelo en Steam en Early Access, pois se agora poso o tráiler, pois vemos un pouco de que vai este. Moi a favor do alcume que lle pon Farón. Me collixo. Que, por certo, falando do Rei de Roma, temos por aí unha contribución do señor Farón precisamente deste xogo, así que próximamente pode que o vexades na cara. Correcto, pois non sei, obrigado a Farón polo Mergullation. O Mergullation 3000. Vale, non estaba interpretando que era desde o submarino. Bueno, Ten pinta interesante, a verdad. Vale, e con Así iso que nada, a semana que ven vos comentaremos máis deste xogo, pero de momento pouco máis. Con iso pasamos ao monólogo de Antón. monólogo mando yo. Monólogo de Antón. Non sei, ti saberás de que nos ves a falar. De que non estiveches presente. E por que desaparece? De verdad. Vamos a ver. Hai un momento tiña un control de audio en YouTube. ¿Por qué acaba de desaparecer? Chan, chan, chan. Dios. O sea, non sei, está me parecendo maravillosa a experiencia de YouTube de hoxe. Este directo está sendo super accidentado. Por algunha razón está quitándome cando detecta que é como un móvil. Maravilloso. Bueno, deixo de fondo. Pero, o sea, non sei, basicamente puxo o vídeo, en plan, non sei se o biches, supoño que sí, supoño que sí, nos estábamos en directo. Xa, pero me refiro ao resto de espectadores novos. En calquera caso, non sei, teño un pouco opinións encontradas con que exista Death Stranding 2. Porque, por un lado, penso que o mundo sí se pode expandir, pode haber outro Death Stranding.
Por outro lado, non sei por que Death Stranding 2 podría chamarse de outro xeito e ser outra idea no mesmo mundo. E precisamente iso é un pouco o medo que lle teño, que sexa outra vez o mesmo, Roxo. É dicir, Death Stranding, como xogo único, estaba guai. Era algo diferente, era algo fresco, ainda que non tiña mecánicas que dis, oh Dios mío, me acaba de petar a cabeza, sí que lle daba un significado das plantas xa de outro xeito. Entón iso era o interesante de Death Stranding. Pero agora isto é unha segunda parte. Entón non sei que carallo esperar de como se vai xogar. Non tanto a historia, pode ser máis interesante ou menos, senón como se vai xogar iso. Porque honestamente non sei se me apetece 70 horas máis de camiñar. É dicir, a primeira vez estivo guai, foi divertido, tivo o seu sentido. Non sei que se ese é o caso, non sei como vai facer que me apetece camiñar outras 70 horas. Igual consigo, pode ser. Pero bueno, curioso. Pero ten pinta de que ahora non se vai camiñando, ¿no? Aparte da moto esa que está se vendo ahora, había como un mecha ao final do trailer. De feito, xa vi un artigo que dicían que é un Metal Gear. En Death Stranding non había xa vehículos. Sí, pero non os usaba. Salvo para retar cosas, porque non me gustaba. O sea, facían mierdas moi raras, entón prefería ir andando. Bueno, conste que as primeiras 10-15 horas igual sí que tens que ir pateando, sí ou sí. E ao final hai unha misión que te tens que percorrer o mapa ao longo e tens que ir pateando, sí ou sí. Bueno, sí ou sí non, pero a mitad do camiño sí. En calquera caso, a ver, non sei. De modo vida que teño con este xogo é eu espero máis que Death Stranding unha segunda vez. Porque se vai ser Death Stranding unha segunda vez igual non me apetece tanto. Por moito que o primeiro me gusta. É dicir, xa sabedes que en xeral entro bastante coitero cando me cheiro segundo. Non é un concepto que me gusta. Non me gusta no cine, non me gusta libros, non me gusta nos videoxogos. E bueno, non sei, a ver, o trailer está guai. Non sei, a non chamo a atención, pero cousas curiosas. Tamén ten afumado a guitarra do final, que non sei que viu. Non sei. Sí que é verdade que me chamou a atención ver a Fraya e un bebé, xa como máis crecido, e alguns personaxes así como xa con certa idade, etc. Non sei, a ver que pasa. Teño curiosidade. It wasn't the UCA that made the final decision. It was APAC. Que o reto aquí me pode guiar. Non sei, isto non o entendí. Que además, máis é un detalle que non sei se está feito adrede ou non, supoño que sí. Pero este personaxe ten o mesmo peinado que certa muller do anterior xogo. E non sei se iso vai adrede ou non. Me atrevería a decir que sí, pero non sei. Non sei, parece que queren xogar coa identidade, ¿no? Precisamente. Bueno, do polvo me parece bonito, non sei que pensar. Moi xaponés, sí. Non me apetece ir por aí. Pero bueno, non sei. Eu pois nada, non sei, a ver, vos o bachedes anterior? No, pendente. Sí. Bueno, pois, cando o xogades me contaré desa experiencia. Así que nada, o dito, vos cedo palabras. Sí, un segundiño que hoxe... Aí. Vale, esta é a nova de Pokémon da semana, ou bueno, da semana pasada, máis ben. Que a verdad que estaba bastante interesante. E basicamente era unha proposta que había que lle fixeron unha dobraxe a algunhas escenas dos novos Pokémon en inglés, evidentemente, e un pouco para ver como cambia o conto. Pode que haxa lixeiros spoilers, pero eu como non xoguei o xogo, pois tampouco me afectou. É bastante esquecible. E é máis a idea de... Ai... Un segundo. A idea de que pasaría se Nintendo deraselle por facer un xogo en 2022 no que dobrasen os personaxes do xogo.
trainer. Not quite. Huh? They have yet to make their choice, you see. I do No sé, wonder realmente which of no them sé they qué. will choose as their Me first chama un Pokémon. pouco a atención de Nintendo, que, o sea, eu podo entender o con algún xogo, pero que non... O sea, que ningún videoxogo teña dobraxe. Sí, incluso o Zelda agora ten un pouco, non? Non creo que non doblaban todos os diálogos, pero polo menos algúns, os principais ou tal. Sí. Pero bueno, é eso, o sea, polo menos hai algunhas cinemáticas, creo que aquí o que escolleron precisamente as cinemáticas do xogo para facer máis emotivas algunhas escenas e tal. E eso, que como cambiaría o conto se o fixeran, porque eu vexo, por exemplo, aquí que moitas veces pois pasa dos textos porque ao final os lees moito máis rápido tal, non che influen. Pero eso, a esta escena se lle quitas a voz e que I know, bud. Me too. non sei que será esta escena no xogo, pero xa de por sí transmite moito máis coa dobraxe. E bueno. Nada, un experimento interesante Second now? para botarlle un ollo do que podría ser o resultado. There you are. E para reclamarlle un pouco a Are you Nintendo ready que for a faga battle cousas between champions? como o resto da All these industria. folks here seem ready Polo to menos as watch. cousas boas. Word got A around, ver, I guess. de feito, isto é un tema And curioso, out of every single person gathered here, porque lín hai pouco I'm unha the most cousa como... excited by a mile. Bueno, sigues cos diálogos, ¿no? Sí, pero está de fondo baixiño. Bueno, The mm, stage is set. como sempre que sea un xogo de Pokémon, volve a salir a mesma historia de... Versus your strength and full porque... fruition. Let's see. Porque entón Game Freak solo ten non sei cantas persoas traballando e tal e cual. E resulta que vin hai pouco un comentario de xa, pero que o equipo que fixo Breath of the Wild era máis pequeno. We're done here. E seguramente non ten tanta pasta para traballar como pode ter Game Freak, sabes? E foi curioso, porque me quedei... Claro, o sea, a conclusión, isto evidentemente non deixa de ser falar por non estar calado, porque non... O sea... Ninguén de nos está dentro diso, ¿no? Pero dicía algo así como o problema non é tanto a xente que teñas detrás como o tempo que tes para facer o xogo. Sí, pero que ao final isto a dobrarse e máis sendo un estudo xaponés, está claro que van subcontratar a Estados Unidos ou onde sexa, pero eles non a van facer, que necesitan traductores. Non sei, Pokémon fai cousas un pouco raras desde o punto de vista do deseño de videoxogos. I guess you're right. This little stunt might have put us up the creek. Pero bueno, con iso pasamos a falar dun dos clásicos, non sei se queredes Startup. Que me toca a min. Sí. Noble and kind, big boss. You cannot. Vamos a ver, é que non sei si pillo de todo isto. O sea, isto é Portal con Ray Tracing. Este Portal with RTX, with RTX. Sí, xa sei, por fin. Sí, Vale. saiu aí un par de días, creo. Vale, e o sea, temos Portal con RTX en Steam. É gratis para os que teñen o original, entendo. Correcto. Vale. E despois se pon a... Vale, o sea, é que isto é unha nova de gaming en Linux. Sí, que foi donde acollín. Vale, xa sei entón que de onde proben esa nova. Ah, eu non xa puxen a ti, eu tiña no saco. Correcto.
Vale. What's up, everybody? Welcome to the O que pasa é Portal que eu with entendo as RTX cousas que launch estou party. lendo, pero I'm non one of sei your canto hosts, lle Greg interesa Miller, a xente que eu alongside the diga Nitro Rifle, Andy Goods. non Que- sei canto dos drivers para a Fedora 37. Nada, simplemente a nova é eso, que se tedes o Portal e tedes unha tarxeta que soporte RTX, pois agora podedes disfrutar sen custo extra do Portal con RTX. Vale, sí, esto sí é importante. Esta última frase. Que non precisades unha GPU de Nvidia. Que din que funciona tamén con Vulkan. Con Vulkan Ray Tracing. Sí, Entón, é bueno, bastante importante. Sí. Sí, porque, claro, hai cousas de Nvidia que a veces... hai cousas que a veces están pensadas solo para funcionar con Nvidia. Nese sentido, a verdade que Valve faino bastante ben as cousas de intentar soportar alternativas. Sí, a nivel de hardware supoño que sí. Logo non nos dan un Steam Deck mentres nos tragamos directos ata as 5 da mañán, pero bueno, ese é outro tema. Vale, acabo de leer o chat. Correcto. Interprete esa frase como que... Bueno. Que nos trae a xente de Celeste, Antón? Pois nada, estive vendo onte que... A ver, este é outro dos xogos cos que teño unha opinión certamente un pouco encontrada, pero bueno, non sei. Dentro que cabe, pois o xogo non ten mala pinta, ten pinta de ser curioso e tal. Por o que se ensina, entendo vai ser, non sei se simplemente plataforma con combate, se rollo ir de punto A a punto B, se vai ser máis Metroidvania ou que vai ser exactamente. Pero bueno, é dos que fixeron o Celeste. Non sei, o estilo visual é un pixel art similar ao de Celeste, quizás con algún detalle máis, os fondos sí que teñen máis traballo, están máis currados e tal, por lo que sei, un pouco máis de diálogo, por lo menos nesa escena que se ensina aí, tampouco que Celeste tivese moito diálogo e facía falla. Pero bueno, non sei, a mí Celeste é verdade que foi un xogo de plataformas que me gustou moito. E bueno, pois deste non sei que esperar aínda, entendo que un pouco plataformeo, un pouco combate, non sei se ten melloras de habilidades e demais, pero non sei, me pareceu curioso. Que dese un salto a algo un pouco máis con enfoque de, non sei, non sei dicir que isto me lembra un pouco máis a Ori ou algo así, en plan xa un plataformeo un pouco máis centrado no combate, ir conseguindo habilidades e tal. Pero sí que ten detalles curiosos como lianas e cousas así que me chamaron a atención. Por exemplo, o fondo desta escena para mí me gustou bastante. Non sei canto me vai a gustar ou non, por o tema de que igual agora mesmo non me está apetecendo moito os xogos en plataformas como pero ese outro tema. Non sei, cando saia probarei a ver que tal está. E bueno, vi que a xente tamén tiña un hype bastante brutal con el. O sea, rollo, oh Dios mío, os creadores de Celeste van facer outra cousa, así que, pues, bueno, guai, supoño. Eu direche que non, o sea, non sei por qué, pero non estaba atento cando dixen o dos creadores de Celeste. Entón só vin o xogo como se fose un xogo máis. E a verdade é que me chamou a atención sin necesidade de ler os creadores de Celeste. Entón, pois, non sei. E pois xa está, era esa, non? Non hai moito máis que rascar a pregunta. Vos apetece xogar este xogo? Máis ou menos xa acabo de responder esa pregunta, creo. O sea... Precomprarás este xogo, Adrián? No, seguinte pregunta. O sea... vamos a ver unha cuestión. Si xa hai xogos que merquei con intención de xogar e non estou xogando por cuestións varias, non me parece unha boa idea precomprar xogos neste momento. Polo menos considerando os hábitos de xogo que teño agora mesmo. E os hábitos da industria de sacar xogos a medio facer. Neste caso probablemente non sexa, pero bueno. Me parece un pouco de menos. O sea, non é o que me importa neste momento.
O problema que teño eu é que si agora precompro o xogo este de Earthblade, chámase, non? E eu teño sentado na biblioteca por un ano, durante un ano tirei cartos. Entón, non sei, o sea, cando teña intención de xogalo, cando saia e teña intención de xogalo, igual o collo. Sí, iso está me pasando moito a min tamén de para que mercar si non o vas xogar ata saber Dios cando, porque tes na cola un montón de xogos e non tes tempo para veño a falar do meu libro. Si, vale, igual teño que falar máis do xogo e menos do que fago. Bueno, en todo caso. Bueno, agora é cando teo que te acabo de trolear, que te cagas. Que, como? Que por eu. Pode ser. Correcto. A ver, dentro de que te hackeasen, non che pasou o peor que che podía pasar, como nos demuestra a experiencia recente. Bueno, pois nada, seguinte nova, unha cousa bastante breve que resume Juan moi ben no titular, que basicamente que a xente que comezou a mercar as RTX 4000, as 4080, 4090, con afán especulatorio de coller, vendelas e aproveitar que hai escaseza e tal para vendelas máis caras, pois, como di Juan, están a ter que comelas con patatas porque a xente non quere unhas gráficas por 1000 e pico pavos, non sei por qué a xente non quere gastar esa pasta nunha gráfica, e entón pois aínda menos van pagar por unhas da xente que quere especular. É dicir, agora mesmo o problema que hai é que Nvidia non consigue vender suficientes gráficas, co cal a xente que tanto se lanzou a mercalas e especular con elas, pois tampouco as vai vender. O cal, pois, maravilloso. Un pouco unha dose de karma, como di aí Juan. A parte está por ver, pois tamén que agora están que AMD vai lanzar as súas novas gráficas cuns prezos bastante máis atractivos. Seguimos con Antón troleando. Que fai? Que significa isto? O sea, non... Que saíron uns aplausos no directo. Saíron uns minions aplaudindo. Eso é unha... Vale, eso é unha reacción. Sí. Entendo. E nada, pouco máis que dicir da nova. Hello there. Correcto, pois... Pois pareceme moi ben iso o sea, bueno, non sei, realmente me dá un pouco igual, pero como todos queremos ver sangue aquí, pois... Sí. A ver, creo que ningún tiñamos pensado coller unha 4080 ou 4090. Entón, pero é máis a sensación de por fin unha nova. Sabes? Igual que, mira, levamos tempos en ver novas de xente que fai NFTs e tal. Que maravilla. Si, eso falaba onte con meu pai sobre... Xa hai 6 meses daquel mítico vídeo de por que tus NFTs valen cero e los míos tamén. Entón, pois... Pois nada, seguinte nova que nos trae Adrián. Bueno, eso está se vendo un pouco pocho. Non, é a portada. É a portada, ok. Me mola a experiencia cinematográfica das bandas. Algo na cachola. Bueno, pues metes veces o tal. Correcto.
Non sabía que se podían ter gatetes e facerlles así cousiñas. Bueno, epa, esto vai ser interesante. Non o Correcto. pedistes, pero vou vos ofrecer 2 polo precio de un. Joder, dirá, como me gusta o teu gorro, non? Verdad? A min gustame moito o teu tamén. Volvín a poñer, podes falar, Dina. O que o... Sí, no, simplemente, bueno, simplemente decir que iso os señores de Among Us anunciaron pois un modo que basicamente é o xogar a pita. Bueno, non é máis o escondite que a pita. De feito, eles chaman de hide and seek. Entón, pois... Pois nada, máis... máis modos para Among Us. No, eu xa teño un. O que pasa é que non me apetecía levantarme a collero. Son máis vago que Adrián. Eu que ademais aproveitei e collín máis cousas. Fillo da puta, que me tapa... Puta mierda. Me está tapando... Me está tapando o dedo parte da bufanda. Que troleo máis interesante. Pois... A mí pareceme bastante guai a nova, porque é un pouco... Eu recordo de cando se xogou, comentaba contigo outro día no directo, pero eu recordo de cando se xogaba o Among Us, que sabía xente, e eu estive con xente que xogaba este modo de escondite, pois en lugar de andar as coas votacións e tal, pois dábanselle unha visión máis reducida ao asasino, cousas así, e o resto pois tiñan que escapar del. Entonces, pareceme un pouco recoller a luva, no, da comunidade, do que fai a comunidade e metela na propia dinámica do xogo. Eso está guai que fagan cousas así, de escoitar a comunidade. E nada, pasamos a falar do contido que trae Hitman en decembro, non, Antón? Sí. Estou esperando que me cargue a imaxe. Sí. Para lembrar un pouco que sacaron, pero bueno, básicamente, a ver, Hitman 3 últimamente se plantea pois iso, está intentando meter contido mensualmente e tal, e o que meten cada mes, pois se costuma ser, pois, como se di, un objetivo ilusorio destos, cousas varias, bueno, un objetivo esquivo, que acabo de facer un pouco de garín gris raro. E bueno, contido vario, se pasas desafíos temos unha skin bueno, meteron un rollo de Navidade, meteron unha serie de cousas tipo desafío a cambiar un arma, cambiar unha skin, non sei, unha serie de cousas. E bueno, pois nada, non sei, o que máis interesa, pois que por fin se achega un pouco máis a data de que saia o modo roguelite, que, como se di, o 26 de xaneiro. Así que, como es que ven a finais, pois igual os teño algo que decir de Hitman 3, de momento, pois, últimamente non xoguei moito. Porque, non sei, a ver, tampouco en plan de que malo polo infinito, pero recoñezo que igual entre todos os Hitman levo peligrosamente preto das 200 horas. Bueno, preto das 200 non, pero máis de 100 sí que levo. Entón, non sei, a verdade é que este último amorticei bastante porque volví a xogar toda a saga, toda a última triloxía dende o comezo e tal, pero non sei, é un xogo que se vos mola o rollo de... A mí me lembra un pouco unha mistura entre xogo de puzzles e xogo de asasinatos, porque últimamente colleron moito o enfoque do xogo de facer que parece un accidente ou esperar que pasen certas cousas, entón podes colar nos sitios e tal, e iso me lembra un pouco entre Cluedo e xogo de puzzles. Entón tampouco é un xogo de acción ao uso. Non sei, se non probachedes, eu polo recomendo. Pode que vos guste, pode que non, pero bueno, non sei. É curioso de xogar. A min o que me pasa é que se tivera algo rollo cooperativo, xa che tería dito de xogar, porque o xogo atraeme, pero... Ten o 2. O 2 ten un modo, o pasa que non é cooperativo, se tamén ten máis ben competitivo. A ver, Claro, por podes eso. trolear e facelo cooperativo, pero se trata de basicamente de meter un mapa e a ver quen mata antes ao objetivo. Bueno, pois con isto pasamos a falar do que outro día fixo que Tisbe nos acompañase
case todo directo dos Game Awards, que é o Star Wars Jedi Survivor, que bueno, ao longo das semanas xa estaba anunciado que iba a sair nos Game Awards, pero de antes pois tiñamos máis novas. Anunciaron a data de saída, que é o 15 de marzo. Recordade que é a continuación do Jedi Fallen Order. Bueno, anunciaron unha serie de cousas, de cousas de precompra, de recompensas que hai, pois nada, paquetes de cosméticos para o droide, para o personaxe. Nos propio paquete de cosméticos anunciaron cosméticos dunha pistola, co cal dá a entender que o protagonista non vai utilizar únicamente o sable láser nesta entrega. E máis anunciaron tamén, bueno, os requisitos, que a verdad que son bastante tochos, polo menos os recomendados, e incluso os mínimos xa andaban un pouquiño sustiños coa 1060 que tiña antes, e agora xa non darían os mínimos. O mínimo agora é unha 1070, 8 GB de RAM, un i7 de 4 cores, 8 fíos, pero que os recomendados pasa as 16 de RAM, pasa a unha 2070 ou unha 6700 XT, e o mismo un Ryzen 5 6600. Entón, sobre todo o salto máis gordo pegado en espacio, porque pasa a ocupar prácticamente como Red Dead Redemption 2, 130 GB, así que non sei o tamaño que terá o xogo, porque gráficamente non hai tanto cambio, polo menos eu non apreciei un gran cambio gráficamente. Diría que non o apreciei. Pareceme que sigue a liña do anterior. Agora temos o trailer. E bueno, e anunciaron tamén que vai haber unha novela que en España sabe Dios cando se publicará, pero en inglés publicase unha semana antes do lanzamento, que vai a unir un pouco os dous xogos, enténdese. E posiblemente creo que non sei se introduce tamén algún outro protagonista ou algo polo estilo. E bueno, con iso pasamos ao tráiler que nos deixaron nos Game Awards, que é o seguinte. A ver se o podo poñer e que me deixe configurar o volume, se non é moito pedir, Google. No. Definitivamente así no. Ahora. The order is gone. I was betrayed by the one I trusted most. I will not be imprisoned again. I hear you've been busy making yourself the Empire's most wanted. A Jedi. Remind our friend here why his kind are supposed to be dead. Boa forma. Boston. Sí, una cosa que me llamó la atención de este trailer es que lo único que enseñaron fueron hostias. O sea, é o único que se ve no trailer que está. Espera que non che escoito ben. E agora non me sale o volumen. Jedi is a threat. Not now that we have this. As long as we fight. Hope survives. Que dicías? Me decía que me chama atención que neste trailer se ve como dous cortos concretos de cinemática e un par de escenas puntuais de plataformeo, plan Tomb Raider, pero como o 90% do trailer son tortazos co sable láser.
Sí, bueno, era un pouco o rollo de gameplay en teoría, porque xa sacaron un tráiler aí atrás, máis cinemático. Claro, pero precisamente ese é o punto, é dicir, o que lle botaba en falta o anterior é un pouco máis de exploración. E un pouco máis de ver os mundos que ten Star Wars, porque ten planetas moi interesantes, onde poderías explorar historias. Pero te centras exageradamente nun combate moi tipo Souls. Iso o que o fai que basicamente non me interesa este xogo. O anterior me deu unha paliza que te cagas, pero que matei directamente nin penso pillar. E honestamente, para os fanáticos dos Souls isto é maravilloso, e como hai moitos, pois non pasa nada, está guai, pero a mí recoñezo que fixo que o xogo me interesase o ven sendo cero. E por outro lado, me fai graza unha cuestión que parece que, non sei, é como... É por iso que este señor nos videoxogos, neste parece que vai ser o mesmo, o sea, o protagonista deste xogo, vamos, para ser un Jedi se comporta bastante como un Sith, non? Sí, ese é a maldición dos Jedi nos videoxogos, a verdad. Que parece que non dan co toque de facer que un Jedi sexa interesante sin estar dando tortazos. Sí que se ven algunhas cousas aquí, rollo de que meten máis droides e tal, que bueno, sí que como que os droides en Star Wars é un tema bastante curioso, porque sempre os humanizaron moitísimo, pero despois os tratan como escravos e non teñen ningún... É un droide, non pasa nada. De feito, aí a serie de Andor fai un cambio a ese respecto moi interesante. Pero bueno, sí, é bastante curioso. De tema de exploración, hai un par de puntos ao principio do tráiler que dan a entrever que pode haber un pouco máis, pero tampouco é o que distí. Logo céntranse nos tortazos e pasa desapercibido. Pero sí que aquí, neste punto, vese como que hai unha montura. Bueno, está un poquinho despois, pero está aí ao principio. Hai unha montura que despois saca algas, o sea que algo debe se poder facer, e tamén están os pasaros eses planeadores. Entón, quizáis sí que haxa algo máis de exploración, pero claro, como só che ensinan iso e despois hai todo tortazos, como diste, pois a saber. Igual só se usan nese momento puntual tamén, non se sabe. Con isto que eu vos direi unha cousa, a ver, non ten que ver polo que dicides de que se comporta como un Sith o tipo. Eu lembrome de volver a ver o Retorno do Jedi e cando aparece Luke no sitio de Jabba é como moi chungo para ser un Jedi. En plan, si non cedes as miñas peticións ides morrer todos. Non lle soltei iso exactamente así, pero... Sí, pero ainda así non é comparable, porque este temos unha escena moi marcada de cando no primeiro xogo traes a un soldado imperial e lle clava o sable así con ganas a través do peito, sabes? En plan, tengo unha cara de disfrute mentre o fai. Sí, porque lembro ademais que dicía Antón sacaron unha captura rollo, cada vez que executabas a un tipo que salía o personaxe sorrindo. Que non dubido de que o Cameron Monaghan, o actor, sí que o facía porque estaría disfrutando como un neno grabando iso, ¿no? Pero sí, é bastante... A ver, é complicado nese sentido. Bueno, tamén é un pouco unha mostra dos Jedi nesa época realmente, porque sí que co tema da Alta República, que por certo este tráiler apunta un par de cousas que pode haber relación coa Alta República, co protagonista ese, bueno, a personaxe esa que sae dun tanque de Bacta. Aquí despois, aquí, sae cunha vestimenta que estes traxes dorados son moi insignia son os traxes insignia casi dos Jedi da Alta República. Entón, hai un rollo que pode que haber esa conexión, igual que o sable que se lleve facer, o sable de Kylo Ren, que non é de Kylo Ren, que os sables cruzados estes son típicos da Alta República tamén. Co rollo ese, non me sabe agora o nome técnico. O salvaguarda, creo que é algo así. Entón pode que haxa algunha conexión aí ao respecto. Non sei, o que me fai coña é que
realmente podrían plantear, o sea, a ver, eu entendo que sempre tende esa espectacularidade, a dar hostias, todas estas cousas, porque ao final é o que a xente te pide, é o que hai, é o que quere a xente, por iso triunfa tanto God of War. God of War, si, bueno, a todo o mundo lle mola moito a historia de God of War, pero ti entras a God of War a dar hostias, sabes? As cousas como son. E que digo o contrario, igual se engana un pouco. Pero o tema é que realmente, por como é un Jedi, poderías plantexar unha opción de igual non, o sea, utilizar os teus poderes de xeito que non mates, polo menos. En que emplees a violencia que sea un xeito máis defensivo. Pero que tampouco parece que lles interese facer iso. É que realmente ti a nivel de videoxogo ti poderías usar un Jedi de moitos outros xeitos. Ti poderías utilizar un Jedi ou a temática de Jedi para facer un xogo de detectives ou un xogo máis de resolver puzzles dese plan, porque ao final moitas veces era a labor que facían, un pouco de policía, un pouco de investigación, de exploración, era moitísimo de exploración tamén, resolución de conflictos de xeitos pacíficos. É dicir, eu non entendo por que non podría haber, por exemplo, un The Witcher 2 ou un The Witcher 3 con temática de Star Wars. Sí, realmente. E tamén das de hostias, pero sí, podes enfocalo de outros xeitos. Pero, bueno, non sei, agora, en calquera caso, se vos digo, non sei, me pareceu continuismo, pero vamos, de todo o que ensinaron, en xeral, igual é que cada ano me fixo máis, porque igual cada ano estou máis canso, pero en xeral que vin moitísimos dos trailers e continuismo en prácticamente todo. E isto foi, digamos, un dos exemplos máis marcados. Sí, de feito, vamos pasar saco seguinte, falando de continuismo, que Adrián nos ten aí tamén outro tema. Sí. Recoñezo que non o esperaba. Pon aí o trailer. Sí. Cando se preste a poñer. Aí. Good. Not good enough. We can but learn. And the greatest teacher is out there. Now go. Death to Kronos. Death to Kronos. This is an opportunity for you to make a better future for us all. The least I can do is light your way down. About ready to give in? No, I was born for this. You trifle with powers far beyond your comprehension, witch. Okay, if I call you witch like that. Vengeance for your family awaits you. He is no mere Titan. He is time itself. And time cannot be stopped. Wait for me, Father. I'll be this. Que vou apuntar dúas cousas. O sea, cando vin aparecer o logo de Super Giants, pareceume interesante. Dixen, a ver que fai Super Giants agora. E se ben entendo que pode seguir explorando a mitoloxía grega, tampouco sei se me interesa xogar a Hades 2. Non rematei Hades como para poñerme a xogar a Hades 2. Pero bueno, non sei, a quen lle gustase Hades, pois máis Hades. Sí, non sei, é que
A ver, eu teño, o sea, eu no seu día, a mí cando sacaron Hades, recoñezo que non era o que esperaba. É dicir, Supergiant viña de sacar Bastion, de sacar Transistor e de sacar Pyre. Cada un era un xogo moi diferente entre sí. Bueno, a ver, moi diferente. Eran xogos notablemente diferentes entre sí. Cada un tiña as súas mecánicas propias, cada un tiña as súas historias, e tiña personaxes, sobre todo estes dous últimos, que, ainda que non os rematei por cuestións que me puxen sobre outra cousa, sí que cheguei a metade dos xogos e fun xogando pouco a pouco e me ian interesando as súas historias. Realmente me enganchaba o que se me estaba contando. Eu me encariñaba cos personaxes, estaban ben escritos. E logo chegou Hades, que se ven, sí, tiña unha historieta e todo o que ti queiras, e vas descubrindo fraseciñas por aí, e vas descubrindo fíos e cousas, non deixa de ser un roguelite que ten a hostia de gameplay. É o típico roguelite que podes superar a base de grindear, é dicir, é o tipo de roguelite que non me gusta. Celebro moito que a xente lle mole ese tipo de roguelite concreto, e me parece moi ben que a Supergiant lle vaya xeneal como para seguir sacando Hades 6, pero a mí non me gustou en exceso Hades, e agora eu xa tiña a impresión de que con Hades forma a tiro fixo, no sentido de que, bueno, tiro fixo non, a tiro seguro, no sentido de que fixen un roguelite, no momento que os roguelites é un xénero que está forte, e agora, en base a ese triunfo, sacaron Hades 2. É unha de, bueno, pois guai. Todos. Sentindo moito, non mercarei Hades 2. Non porque non me guste o que fai Supergiant, que si me gusta en xeral, senón porque é máis do mesmo dunha cousa que non me convenceu. Non obstante, ti vías Twitter e estaba ardendo con que todo Dios quería Hades 2, porque, oh Dios mío, queremos Hades 2 a topísimo. Continuís máis do mesmo. Consta que eu che diría unha cousa, o sea, que non é que a xente non lle gustase o tipo de xogo, pero eu diría que de Hades a xente gustoulle moito o enfoque que lle deron aos personaxes. Que igual non é exactamente o concepto que eu teño da mitoloxía grega, pero a xente gustoulle esa interpretación da mitoloxía grega, tanto a nivel visual como despois a nivel de personalidades e outras historias. E vexo que a xente ten interese na protagonista tamén un pouco a ese nivel, ¿no? Entón, bueno, o cal non quita nada do que distí, o sea... Eu sei que eu cando a xente me dedique a Hades ten boa historia, me lembra cando como a xente me dedique a Dark Souls ten boa historia. E como pode ter boa historia, non digo que non, o sea, non é esa discusión, senón que ti non vas a xogar Hades por a historia e o sabes. O sea, ti vas a xogar Hades porque te mola o roguelite, te mola o formato. Un roguelite moi raramente o xogas pola historia. Te diría que dos poucos roguelites que xoguei pola historia pode ser Children of Morta. Me interesou bastante como estaba contada, ainda que non era a panacea, pero me pareceu curiosa a historieta que tiña. Pero, a ver, cando vas a un roguelite, vas coa premisa de que vas a morrer, vas a volver, vas a morrer, vas a volver, vas a mellorar as túas cousas, vas a volver, vas a desbloquear personaxes, vas a morrer, vas a volver, etc. Se non te gusta o gameplay, que é o núcleo do xogo, da igual a historia que ten. Acabo de caer na conta dunha cousa. O sea, iba a discutir, pero acabo de caer na conta dunha cousa. A min, que o que máis me interesaba de Hades era a historia. Me vin as cinemáticas en YouTube e non xoguei o xogo. Así que che teño que dar a razón. Te viches as cinemáticas en YouTube? Sí, sí. Porque non me... O sea, o xogo está moi ben, pero non me interesaba pasar por todo ese... non me interesa pasar por ese trámite de pasarme os niveis para ver os diálogos, entón me vin os diálogos en YouTube, facte, polis. Pásame moito iso con moitos xogos tamén. Epa. Perdón. É que non sei, hai certos xogos que iso dependen moito do web. É o que hai, é un videoxogo. E hai videoxogos que se fan
coa historia no centro e videoxogos que se fan co gameplay no centro. Un roguelite con cousas similares son xogos que se fan co gameplay no centro. Se non te gusta o gameplay, xa pode ter unha historia maravillosa que non vas xogar. Que lo cual non quita que teña unha historia que te pode gustar, etc, etc, etc. Pero as cousas como son. Sí, no, Entón, pois, bueno, Hades 2, perdón, guai para quen lle gustase, supoño. Xa te digo, o sea, en internet, en Twitter, estive mirando os trending topics, aí estaba, todo Dios hypeadísimo con Hades 2, maravilla, eu celebro moitísimo que a xente lle guste, que Supergiant se vaya a ver. Pero o próximo, por favor, espero que non sexa Hades 3. Direi que solo vin dous tipos de cosas, tampouco entendo moito en Twitter, pero solo vin dúas cousas comentadas en Twitter e era o rapaz que troleou o momento do xogo do ano e Hades 2, así que sí. Bueno. Non me quedou moi claro o tema do rapaz, alguén se coscou dos detalles dese tema? Eu antes estiven así curioseando un pouco a ver en que fora, pero seguín sen quedarme claro. Dixo algo de Rabino, de Bill Clinton. Eu vin que empezaron a facer moitísimos memes con Bill Clinton, que sacaron un mod del Elden Ring no que podes xogar como Bill Clinton. Todo iso en menos de 24 horas. Pareceume maravilloso a capacidade que ten algunha xente de facer cousas. Pero sí que comentaba onte con Farún, de feito, que no directo non dixen nada, pero a min eu estaba vendo o rapaz ese e estaba en plan, ese quen é? O fillo de Miyazaki? Que fai aí? Porque non é o único que estaba pensando. Parecíame unha persoa fora que non sabía que facía aí. O sea, non me cadraba co resto de xente que estaba nese momento en riba do escenario. E logo polo que vi, pois parece que se lles colou. Me dixeron, dixo algo de Bill Clinton, de repente me quedei, hostia, pois non estaba escoitando, pero what? O sea, non sei, me quedei descolocadísimo con iso. Sí, é que nós tamén, cando vimos en directo foi en plan, que carallo dixo? O sea, eu entendín Bill Clinton, pero non me coscara do resto. E logo tampouco entendín, o sea, algo de Rabino, non sei que, pero non sigo sen entender que carallo quería dicir. O periodista o que sempre saca todos os trapos sucios da industria, como se chama? Sí, non sei, pero, o sea, sei que aldís, pero non me sei o nome. Bueno, ese tío dixo que falou co tipo, que entendo que o dixo en serio, e que dixo que a súa conclusión era que o máis probable fose que fose un xudeu facendo unha coña, porque a xente falaba de Jason Schreier, ou como se pronuncia isto. Sí, acaba de poñelo Farún. Eso sona... Será alemán? O sea, onde é o tipo? É que non sei pronunciar, honestamente. Schreier. Eu que estaba pensando eu. Sí, efectivamente, un dos seus primeiros tweets, a entrevista, o sea, un clip de videochamada con este señor, ou unha captura. Sí. É que só vino pola mañán. Mi má. O sea, non sei se o vedes, pero o rapaciño é este. Non sei por aí. Sí, non, xa o vimos en directo. Chamo, te lo digo para o resto. Pero sí, era un pouco... Eso, parece que nin a xente que estaba ali sabía que facía ali, ou se percatara de... Curioso. Que... Lín por aí tamén algunha xente dicindo algo así como si tería unha enfermidade mental ou algo así. Vai un pouco despeinado, pero tampouco será para tanto. O sea, porque o sea, no, de verdade que, o sea, lino en Twitter ese comentario e eu en plan, non vexo nada en ningún sitio que diga iso, porque esta xente está sacando esa lectura, non entendo. Pero bueno, non sei. En calquera caso, seguimos con continuismo para falar de Overwatch 2, non? Sí, non sei. Eu a tempada pasada pillei o pase de tempada, esta non penso o faga, estive mirando onte, me pareceu claro. Sin maior historia, non me interesa. Sí que xogarei, supoño que a ver se chego a desbloquear o personaxe, imagino que sí. E a ver que tal está cando chegue, porque ata nivel 45 non podes desbloquear, pero bueno, basicamente o que ensinaron todo isto que sai no tráiler é o que menos me interesa.
O que máis me interesa son as notas do parche, as correccións de personaxes, que son unhas cantas e as van a ir sacando pouco a pouco, porque anunciaron como moitísimas de golpe, pero logo resulta que só chegaron unhas cantas de lanzamento, e van a ir sacando pouco a pouco. Pero bueno, non sei, a ver, máis contido, o xogo vai progresando pouco a pouco, e pois, lle sacaron un novo personaxe que novo tanque, como sempre, pois estará fortísimo, fará moito dano, a xente se pensará que DPS con ese tanque, fará o que non ten que facer, e a partida será un puto caos, porque a xente non entende que cojones é ese tanque nos videoxogos e como se xoga tanque en Overwatch, e así sucesivamente. Pero bueno, eso xa é o de sempre, che maior historia. Non sei, igual é porque últimamente Overwatch é free to play, cada vez xogar máis xente nova, pero recoñezo que a calidade das partidas que estou botando vai en... Igual se fai 2 semanas que non xogo, pero non é. En calquera caso, non sei, sigue sendo un xogo que me parece de moitos xogadores máis divertido que agora mesmo, Super Smash 3. E bueno, está ben que lle sigan facendo correccións, que lle sigan facendo balances e estas cousas. Estos días non o provei porque tampouco tiño ocasión, pero semana que ven xa veremos que teño que dicir ao respecto. Así que nada, xa sabedes xogar de Overwatch, pero non atravesedes dun puñetazo monitor, por favor, que son caros. Correcto, e con iso rematamos a sección das novas e pasamos un pouco a que andi vechedes estes días, non? Me parece. Sí, estas 2 semanas. Correcto. A ver, eu non sei. Chegamos, si, cheguei a facer a pochodre con este ordenador xa, creo, non? Ou non? Pues creo que non. No, fíxeno co outro, fíxeno con... A cuestión é que eu nun momento determinado puxenme a fozar no ordenador e reventei o procesador e a placa base. Estamos en proceso de... Todo por culpa de instalar unhas memorias. No, eso despois cho puntualizo, Kirtas, pero de entrada digo che que no. Sitio que impida que che afecte. Pokémon. Bueno, entón nada, xogar non estive xogando moito, tampouco estaba xogando en exceso, pero xa, digamos, empecé a xogo menos agora, por culpa dese tema. Resulta que estes días, onte, de feito, intentei poñer a funcionar un xogo que se chama Wavetale, que o temos que emitir. Sí, está en pantalla agora. Vale. Eu non vi nada diso. E sabes por qué? Porque resulta que me puxen a intentar correlo neste ordenador e non cumplo os requisitos mínimos. Entón, isto estaba correndo en Ubuntu 20 a través de Proton con... como se chama? Cun i5 dúas series por debaixo do que marcan eles como requisitos mínimos, e o menú lagueábase que flipas, e cando lle din a empezar nova partida crasheou. Non sei que cojones vai a pasar con ese... Claro que se non se dice que non te preocupes, é dicir, o luns non vou estar, pero supoño que unha semana así, así que se non se omito eu, se falla. Que non pasa nada. Porque, a ver, realmente, incluso o podería emitir dende aquí se tivese a capturador, pero non a trouxe, obviamente, porque non vou a capturadora por aí. Non sei, iremos falando. Bueno, pois... Sei que non fixeches nada máis en 2 semanas. O sea, non xogaches a Pokémon, nada. Creo que collí un anaco, pero non sei, o sea, non sei que hostias fixen estas 2 últimas semanas. Bueno, si sei cousas que fixen, pero non... Digamos que non son do ámbito de Galizan Game. Correcto. Pois nada, que nos conta Fede? Eu estaba pensando un pouco, acabo de irme ao meu perfil de Steam a ver que di das últimas 2 semanas o que fixen, e
Pois mira, sei que estiven xogando Movie Battles, porque ese sí que xogo de vez en cando, pois eso, unha partidiña tal sempre lle cae, é o meu equivalente a Overwatch 2, solo que sin todo o rollo mainstream. Estiven brevemente o Astronir xogando, que de feito tiven un pequeno cristo porque na nosa partida se estaba xogando con unha partida de outro amigo e fun brevemente a nosa para mirar unha cousa e ensinarlle un pouco e tal, e tiven un pequeno cristo porque collimos un rover destes, fomos por a coller terra por aí e tal, e nunha destas pusemos dinamita nun destes, sabes desos contenedores estes que hai que pos dinamita, rompen e colles os chips que hai dentro? Sí. Pois puxémolo e eu botei para atrás o rover, pero se ve que non o botei atrás o suficiente. E claro, resulta que o rover estaba cargado de dinamita e, bueno, foi curioso o que pasou. Digamos que despois tiven que facer o recorrido ata onde estábamos, menos mal que fora coa asfaltadora e tal, entón foi seguir a ruta, ¿no? Porque tampouco había baliza. Digamos que o resultado que me atopei despois foi un cráter bestial e restos do que levaban o rover estaban flotando no aire, porque se ve que cando morrimos os dous pola explosión resultante descargouse o mapa cos obxectos ata onde chegaron e quedaron aí plic, flotando no aire. Foi curioso. Recuperei os máis importantes, o sea, todos os generadores eléctricos non reventaron, o cal foi un puntazo. O rover quedou en cachiños, eso sí, non quedou nada do rover en sí. Pero foi curioso. E despois que máis fixen? Xoguei unha partida do Battlefront 2 clásico que me dixeron uns amigos de xogar. É verdade, o primeiro directo que fixemos os 4 fora iso. Correcto. Os 4, vamos, non los dous e vos los dous. Sí, o que está no chat que xa non se lleve o pelo en Twitch. Sí. E despois, nada, estiven con un proxecto de minería de datos, escarbando en arquivos XML varios e cousas varias para sacar uns datos para algo que saberedes máis adiante cando vexa a luz. Non estou xogando moito, a verdade. De feito, son no Movie Battle sería media hora, unha hora, que se non mo está contando en Steam. Astronir 2 horas, Battlefront 2 0,7 horas, e xa está. Eso é o que teño de xogo nas últimas 2 semanas. Bueno, pois agora prepárate porque me vou encargado. Correcto. Bueno, penso que en horas non tanto, pero igual en títulos foron uns cantos. Así que primeiro vou quitar o que menos xoguei, te diría que foi Stray. Merquei Stray. E me tirei a primeira hora facendo facturas, sudando olímpicamente do que o xogo me plantexaba, simplemente porque me gustou o escenario e dixen, pois a tomar polo cu. Adrián me acaba de poner un comentario aí, non sei que me quere dicir. Adrián, que me queres dicir? Xa explicarás que o que queres dicir ti cando chegues aí. Pero bueno, o rollo é que Stray, pois nada, non sei, de momento, a ver, me está gustando, parece tranquiliño e tal, se cheguei ao primeiro na codicidade. Mólame bastante que se lle poda quitar o prompt este que ten, bueno, o indicador que te pon un borde, en plan de pulsar para saltar. Ese indicador yo podes quitar, entón é como que de repente non tes ese rollo de interface que recoñezo, me rompía un pouco a inmersión. O sea, igual é un pouco unha chorrada, pero ver unha A en cada borde do xogo para saltar me estaba rompendo un pouco o rollo. Así que yo quitei e recoñezo que me gusta máis. Bueno, de momento que tampouco xoguei moito. Xoguei como hora e media. Entón, pois, cheguei a primeira hora aquí na cidade, fui vendo por aí, xa coñeci un robot, xa me deu o chaleco esto, xa teño o fachaleco de gato, pouco máis. Tampouco xoguei, non sei, visualmente me está parecendo, se me está gustando moito. A banda sonora, a verdade é que de momento, non sei, como
que me mete bastante no que xogo e me será esta sensación de intriga e de incertidumbre constante que penso que busca un pouco no inicio do xogo. Sí que xa fixen a primeira escena de persecución desde que veñen os bechos detrás e tal, quizáis foi a parte que menos me interesou, pero bueno, non sei, de momento está me gustando, cando remate pois xa veremos. Outra cousa que si rematei en cooperativo xogando con amigo foi Ship of Fools, que é un xogo que está bastante guai. Que a ver se o pon por aí fedelo en pantalla. É un roguelite de ata 2 xogadores que se basea basicamente en que ti tes un mapa e vas avanzando casilla a casilla, cada casilla é un escenario, hai algunhas pois que recompensas, outras son aleatorias, outras simplemente son de trámite, e tens que ir mellorando os canóns do barco, e cada personaxe ten unhas habilidades e tal. Bueno, de momento, despois de rematalo, direi que non me parece que teña tanto contigo, que son 3 mapas con un boss ao final e logo o boss final per se, que é directamente o boss final, non hai mapa previo a él. Recoñezo que os bosses me gustaron bastante, me pareceron divertidos e variados. Quizáis o último me parece un pouco máis porque non é máis que oleadas a bollo, pero bueno, en xeral recoñezo que me parece un xogo divertido, o pasei ben, non sei, penso que rematei unhas 5 horas, unha cousa así, o xogo roguelite. E logo xa, pois, bueno, cando lle saquen máis contido, que non sei se xa o publicaron, pero estaban pendentes que publicaron o programa do xogo, cando lle van sacando máis contido, pois, a ver que lle van sacando. Non sei, me chamou a atención rematalo tan pronto, pero recoñezo que a calidade do que ofrece está ben. O sea, por lo que vale, está moi ben. Non foi un xogo que recoñezo que me divertí. O sea, xenuinamente. E logo estiven probando Eterna Noctis, que por certo está mal traducido ao latín, tanto. Isto mo dixo unha señora filóloga, que eu ni se me pasara pola puñetera cabeza, pero o título ten 2 posibilidades ben escritas e ninguna esa. Entón, pois, quitando este pequeno detalle, recoñezo que, non sei, o xogo me parece... Eterna Noctis podería definir como Hollow Knight para Tryhards. O sea, ese é o concepto. Quizáis te diría que o plataformeo me gusta máis que o de Hollow Knight, pero o mundo... Hostia, estou escoitando a voz de fondo, perdona que te interrumpa. Encántame que utilicen para narrar a previa a mesma voz de Galadriel do Señor dos Anéis. Con la destrucción de su propia existencia. É que é a mesma. Parece que está narrando o Señor dos Anéis. Obligándoles a luchar eternamente para mantener el equilibrio. O sea, que sempre llevo de todo en castelano. Pero sí, a verdade que foi un detalle bastante interesante. Pero en calquera caso, non sei, xa vos digo, a min o plataformeo me gustou bastante. O sea, desafiante, obxectivamente bastante desafiante, pasei ben con esa parte. Co combate xa non o pasei tan ben, me parece bastante sen máis. Pero recoñezo que o punto que non me está incitando demasiado a continuar é que o mundo me parece é moi videoxogo. É dicir, non me apetece explorar. O sea, é un mundo que está aí simplemente para poñer un desafío. Pero ti xogas a Hollow Knight e a impresión que tes é outra. Xogas a Hollow Knight e non sabes que é a continuación. Entón, hai como máis intriga. Realmente non te guían, o sea, parece que aquí vas como, en plan, bastante ao show, que non sabes que pasa despois, pero realmente rapidamente te das conta de onde estás e non é tan complicado entender como se estructura, pero Hollow Knight é como que a través da parte audiovisual sabe guiar mellor esa intriga. E sabe esconder un chisco mellor as cousas, pero a vez deixarte pistas de que onde tes que ir. E non sei, me parece que o mundo de Hollow Knight está moito mellor construído. Pero sí que é verdade que tamén intentei volver a xogar a Hollow Knight e igual me deron ganas de cortarme as veas. Porque, digamos que cheguei a un sitio chamado Nido Profundo, que me pareceu unha toca huevada super cabrona. E xusto cando pensei que ia sair do sitio, cando xa topei un banco, cando xa topei todo, vou sair do sitio, de repente se derrumba o chan e teño que volver a empezar a metade dese mapa. E foi como, non me apetece esta clase de troleos gratuitos. Penso que me vou facer outra cousa. E iso fixe. Así que Hollow Knight, de momento, está en pausa. Eu celebro moito que vos guste Hollow Knight, pero ten retazos de Dark Souls que me dan flashbacks de Vietnam. Sinto moito.
Entón, pois, bueno, esas foron as miñas aventuras en Hollow Knight. E ademais disto, comecei Lego Star Wars. Que pon aí, vale a pena? Pois a verdade é que sí. O sea, me sorprendo dicir que sí, pero a verdade é que sí, recoñezo. Facía moitos anos que non xogaba un xogo de Lego. Pillei este para Switch. Porque ademais ten cooperativo local, entón, pois mira, sabes, colles un Joy-Con e cada un Joy-Con se pode xogar ou con xogos diferentes. Recoñezo que, o sea, isto basicamente é como colleron e remasterizaron os que xa había, os meteron todos nuns e meteron nuns niveis. Entón agora é todo máis compacto no mesmo xogo e con as mecánicas nos novos. E podes ir revivindo absolutamente todos os episodios en diferentes, como se di, en diferentes planetas e por aí de planeta en planeta e mapa estelar e tal e cual. E aínda que non é mundo aberto per se, sí que ten zonas bastante abertas e hai, bueno, visións secundarias de puzzles e cousas así, algunha máis visual, outra máis interesante. Pero recoñezo que máis aló de que sendo un xogo para todos os públicos, centrado en un público un pouco máis infantil, porque iso, vendelo, ten mogollón de opcións de accesibilidade tipo autoapuntado, indicarte pasito a pasito camiño, cousas así que me quitei, pero non sei, a mí me parece bastante disfrutable. Non cheguei as partes das naves, porque de momento só xoguei o primeiro nivel, pero non sei, recoñezo que é divertido. O sea, sen máis, é un xogo divertido. Recomendaría. E pouco máis fixen esta semana. Vale, se me permites un apunte, fixen unha comprobación, sí que a actriz que dobla a Angelina Jolie habitualmente é a actriz que dobla a Galadriel no Señor dos Anéis, que se chama Nuria Mediavilla, é a filla do actor que dobla a Gandalf. Hostias. É a filla de Pepe Mediavilla. O sea que Galadriel é filla de Gandalf. Sí. Entón, pois, bueno, si non... A ver, tería que buscar si efectivamente Nuria Mediavilla participou en A Eterna Noctis, pero... A min a voz parecíame a dela, tal cual. Pero según a valoración que facedes os dous, pois cadraríame bastante. Sí. Se buscas A Eterna Noctis Nuria Mediavilla, esa é a primeira no tráiler cinemático narrado por la famosa actriz Nuria Mediavilla. Correcto, pois sí. É que foi moi... sonaba moi aparte a precuela esa que che contan no Señor dos Anéis nos primeiros minutos da Comunidade do Anel. Sí. Sonaba moi similar. Pero bueno, dito isto, tamén vos digo unha cousa, é dicir, se pasachedes Hollow Knight e vos apetece un desafío, a Eterna Noctis é o vosso xogo. Iso vaya por diante. É dicir, a mí non me parece un mal xogo, para nada. Pero me parece un xogo que, non sei, esperaba en certas facetas outra cousa del, sen máis. É dicir, igual a mí non me convenceu demasiado, ainda así, consti que o primeiro día metí un atracón de 4 horas, pero bueno, non sei, sen máis, se vos gusta este tipo de xogo, eu probaría, me parece un xogo que está ben. Vale, pois con iso pasamos o pochotema do mes, que parece ser que ven sendo que nos pareceron os Game Awards de 2022, cal foi o premio que máis nos gustou. Entendo que quen o levara, e que xogo máis vos chamou. E para iso eu creo que vou rescatar unha Excel que fixen un pouco tamén con cos acertos que houve e tal, que vou na poñer en pantalla. Non é esta folla. Bueno, dende aquí hoxe está troleándome o aquel e non me deixa navegar. Bueno, máis ou menos sí que me deixa navegar. Vale, xa sei que estás poñendo. Sí. Que foi un pouco o que votamos. Uepa. Non sei que fixen aí. Foi un pouco que votamos cada quen. Respecto da primeira pregunta, que nos pareceron este ano os Game Awards, eu vou dicir unha cousa, era a primeira vez que vi os Game Awards en directo e vai ser a última. Eu era a segunda. Non me parece algo para ver en directo, non me parece algo que se disfrute en directo, non me parece útil ver en directo. É máis, eu collería, faría o que por mí fora, faría o que fixen todos os anos, que coller os trailers que me interesan, pista.
non sei. Sí que tivo momentos chulis, está ben a veces a anticipación a alguna cousa, pero sabes, incluso, o sea, algo do que máis me agardaba así tal era o tráiler do Jedi Survivor e disfruto máis vendo o día seguinte en YouTube con máis calidad que verlo no directo. Sí que, home, houve algunha cousa que me fixo ilusión por exemplo, o tema da mellor actuación. Eu non sabía que estaba aí o Christopher Judge, non sabía que facía de Kratos en God of War, e sí que me sorprendeu e fíxome chiste, porque é un actor que me gustaba moito cando facía de Tilk en Stargate, entón foi un pouco unha sorpresa grata de que guai, que le vas un premio, tal. Despois de unha charla un pouco excesiva, que de feito tamén había memes o día seguinte ao respecto, en plan de Al Pacino esperando a que acabe o Christopher Judge, bueno, o propio Gio fixo unha broma en plan o Christopher Judge quería que levaras máis Steam Decks, porque por cada minuto que durara os Game Awards, Steam Deck Valve estaba regalando unha Steam Deck. Entón foi un pouco así e tal. Pero sí, en xeral a gala pareceme moi prescindible vela en directo ou vela en sí. Dos premios, cal me fixo máis chiste porque levara? Bueno, o de Christopher Judge estivo ben, e que levase God of War o de premio de accesibilidade pareceme merecido. E cal máis houve así, que o resto foi bastante previsible en xeral. Que levou o de For Impact? As das Falls? O de... Sí, maior impacto foi as das Falls. Sí, ese foi un pouco chof, que non o levou Wendling. E o resto que foi bastante... o de que Splatoon levase mellor multixogador, estivo guai, non? E mellor estreo indie Stray, pero que eran bastante esperables en xeral. De feito, gustoume que Elden Ring non levase tantos como parecía que iba a levar de primeiras, que repartise un pouco, ainda que fose con God of War, pois bueno. Non é que houvese moita tal, pero que xa o comentábamos Adrián máis eu ao principio, que era en plan que vías todos os nominados das categorías e creo que Adrián estivo facendo ao principio do directo outro día enchendo aquí a Pocho Porra esta, e claro, que as 4 primeiras, a de mellor xogo do ano, mellor dirección, mellor narrativa, mellor dirección artística, e que os xogos eran prácticamente todos os mismos. Claro, de 5 nominados que había en casi todas as categorías, 3 eran Elden Ring, God of War e Horizon. E a Plague Tale tamén estaba aí. Nestas categorías os únicos que había distintos eran Immortality e Scorn, porque Stray estaba tamén en bastantes categorías nominado. E Horizon non levou nada. Horizon non levou nada. Nada de nada. Pode ser que non, sí. Non, levaron Stray, creo que levou 2. Final Fantasy creo que tamén levou 2. Sí, Final Fantasy XIV, o sea, o MMO. Sí. E aparte saliu ali o director do MMO, porque está dirixindo 16. Sí. Elden Ring creo que levou 3, ¿no? Mellor dirección, dirección de arte e RPG. E o God of War levou 6, se non me trabuco. Pero bueno, non sei, a gala tamén é un pouco rara porque nos empezamos o directo a unha. A previa empezaba a unha... Boas, Fred. A previa empezaba a 1:30 e nos estábamos ainda facendo a Pocho Porra e cando nos dimos conta estaban coa previa e xa entregaran 2 premios porque antes de que empezara a gala, pois polo visto cales entregaran o de mellor xogo de móviles que fora para Marvel Snap e entregaran outro máis, non me acordara cal foi, pero entregaron outro máis e logo, bueno, que tamén van un pouco o ritmo un pouco. Igual te están 15 minutos sin entregar ningún premio e de repente entregan 3 en 2 minutos. Ou 4, creo que foi. Non sei, é un pouco... É que, non sei, eu penso que é unha cousa, isto xa vai un pouco no que me parece a mí en sí os premios, pero é que os Game Awards, ao contrario que moitos premios de cine, cousas así, non teñen unha academia detrás.
Teñen a Geoff detrás. Ao final, que botar nos Game Awards non é máis que a prensa en medios varios e, logo, por outro lado, o voto do público. Ese é o voto dos Game Awards. E, honestamente, é que ao final iso acaba facendo que os Game Awards sexan moito de popularidade. Porque, de feito, os premios por categorías teñen certo sentido, pero o GOTY en sí é un premio co que eu estou bastante desacordo, porque non deixa de ser un premio no que metes no saco a moitos tipos de xogo diferentes, que son literalmente incomparables, algúns deles. Entón, o GOTY non acaba, o sea, moita xente o entende como o mellor xogo do ano, e ao final non é iso, senón que acaba sendo o xogo máis popular do ano. E, bueno, a mí os indicadores de popularidade recoñezo me dan bastante igual. Bueno, está ben que lle den o premio, está ben que teña o seu recoñecemento, está ben unha serie de cousas, pero non deixa de ser iso. E honestamente, que tampouco, o sea, non sei, eu os Game Awards os vexo tan publicitarios que non me parece que se tomen demasiado en serio. É dicir, a mí non me parece normal que te tires tanto tempo. A ver, un tráiler non deixa de ser publicidade. Non, o sea, non deixa de asombrarme que te tires tanto tempo facendo publicidade de xogos e tan pouco coa gala en sí, ata o punto de que hai premios que os pasas facendo así. Entón, pois, chega un momento que dá a impresión de que non te tomes en serio os teus propios premios. Entón, por que eu mos ia tomar en serio? Claro, chega un punto que, como me tomo eu os Game Awards? Palomiteo. É dicir, para min os Game Awards son unha cousa que pasa unha vez ao ano, que me gusta ver, porque un punto concreto do ano onde se reúne moita parte da industria, moita parte da comunidade e tal, é como, digamos, unha mini festa de niños. É unha festa con niñas na que me sento sen ningún tipo de expectativa a ver que pasa. E a pasalo un rato. E desde ese punto de ir sen expectativas, eu o paso ben nos Game Awards. Porque este ano os vi e os pasei ben. Igual me gustaría máis telo visto en directo por ver alguna cousa puntual en directo, pois, bueno, igual sí, pero tampouco un drama. A mí esas cousas xeralmente me gusta máis veras en directo e cada vez que salen este tipo de historias, pois, sabedes que regularmente as vexo, pero sen maior historia. Non sei, sen máis, eu son cousas que vexo sen expectativa, en plan de, pois, a ver que pasa. E se podo, me collo unha cunca de flocos e eu paso ben pronto. Pero bueno, respecto da última pregunta de que... Como era? Que xogo máis vos chamou? Entendo que dos que anunciaron, non? Non vou dar sorpresa. O que máis me chamou foi o que estaba esperando, que era o Jedi Survivor. Do resto, o Death Stranding chamoume, pero como non xoguei o primeiro, pois sen máis. A expansión esa que anunciaron do Horizon Forbidden West tamén, porque Horizon Forbidden West non o xoguei, pero tamén chámanme. E do resto non me chamou nada excesivamente a atención. Eu te direi que me chamou o Viewfinder, pero, se son sincero, o que máis me chamou a atención e o que máis me sorprendeu é o novo DLC de Dead Cells, que basicamente é algo, o sea, é un crossover con Castlevania, que non me lembro como carallo se chamaba, podes buscar por aí, porfa. Pero me flipou moitísimo, porque é algo tipo Return to Castlevania ou algo así, non sei, unha cousa super, non sei, non me esperaba esa mierda, sinto moito, de repente ver o tipo de Cells loitando con Alucard e o outro Belmont contra Drácula e ver que van a sacar un DLC todo tematizado aí, me flipou, dixe. Isto perdimos, isto que foi cando fun ao baño. Eso foi ao principio todo na previa, penso. Sí, pois debe ser que a previa. É que a da previa foi un pouco en plan... É que houbo dous momentos nos que igual non estaba prestando atención. Un no que me levantei e se cadra na previa, porque isto non lembro de velo. Pois atende que non ten perda. Pensei que era en plan meme, pero de repente me di conta de que non, é que son os personaxes tal cual, fixeron un crossover. Sí, son... Aí estaban Alucard e Richter e ese Drácula en
en Symphony of the Night. O sea, hostia, pero Richter leva a cruz de combate do Lords of Shadows. Sí, non sei, xa vos digo, o sea, hai cousas que me pareceron máis interesantes, pero se teño de dicir cal me chamou máis atención, recoñezo que esta, porque non esperaba cero, o sea, me fixo gracia, me sacou un sorriso esta trailer, recoñezo. Pois hai un par de xogos que me chamaron a atención, o sea, eu anotei cousas, e agora xa non me lembro de todas por que as anotei. Por exemplo, aquí había un xogo que se chama Replaced que tiven que volver a buscalo, non me resultaba, non sei, non teña mala pinta, pero cando empecé a ver as hostias igual perdí un pouco o interese, porque pensei que iba a ser outro tipo de xogo, tal como comezara o tráiler. Pero do que teño notado diría vos, por motivos moi diferentes, Party Animals e Cerisa and the Lost Demon son os dous xogos. Bueno, moi de acordo co primeiro, porque xa non me lembraba dese xogo, o tipo que era rollo Human Fall Flat, pero con animais. Tiña pinta de ser moi divertido ese xogo. Sí, que me chamaron a atención por cousas bastante diferentes, xa vos lo digo. Este chamaron a atención polo doblador. Porque era de Honest Trailers. Bueno, tamén, non só por iso, pero é que máis ou menos o seguinte é como o de Retorno to Castlevania, pero ainda non sei, non esperaba. Vale, o de Honest Trailers era o de Party Animals. Sí, recoñezo que iso me sorprendeu, pero non sei, fíxome corna a idea do xogo. Sí, este trailer estaba chulo. O caranguexo correcto, como si me preguntas a mí unha referencia a Bob Esponja, pero Huge hockey. Exploding basketball. While the game offers various modes to encourage. Non sei, lembro que o vin e pensei, isto o xogrei. Si, eu máis ou menos algo así pensei. O sea, que eso de botar o lume a un señor dun empurrón, igual o replicamos. Correcto. Play with your friends. Access. Coming 2023. E outro era Cereza con Z and the Lost Demon. Cereza and the Lost Demon. Sí, non sei por que le chamou a atención a Adrián, pero a mí me chamou a atención porque pensei, joder, imos pasar de un xogo con unha muller hipersexualizada a un xogo con un adolescente. Coño, que ben vamos, non? Eu recoñezo, o sea, é que ademais acabo de ver como Mature 17 e acabo de pensar no estilo de xogo, o sea, no estilo artístico que ten o personaxe. Non sei, non esperaba para nada que fixesen isto. O sea, non... Por un lado, como, vale, non é exactamente o mesmo, é un pouco diferente. Pero por outro lado é como... Non sei, non esperaba isto.
Fall Guys furry sen fall e sen guys. Mira, non sei, isto se lle quitas o deseño de personaxes, o sea, e lle pos personaxes normais, o sea, deseñados como para a xente, non para taraditos, igual cho compraba, pero non. Lo que me acabo de dar, o sea, non me estaba dando conta de que a rapaza neste xogo tamén loita cos seus poderes, porque penso que me centrei máis na parte dos animais, dos seres estes que invoca. Claro, tendo en conta como tendo en conta como é ese personaxe, como está diseñado, non sei, non dende logo, se me dis que os de Bayonetta van facer outro xogo de Bayonetta, hai un par de días non esperaría isto. Non estaba eu contando con esta historia. Pero bueno. Pois sí. E creo que xa rematamos, non? Entón. Sí, por esta semana sí. Vale, pois, bueno, a semana que ven tocará falar tamén un top 5 de indies que imos incorporar a Pocholeria, que vai ser un top 5 mensual de indies. E respecto de directos, aparte da propia Pocholeria, non sei se hai algún hora no horizonte, porque como estamos a medio gas de todo. Hai que emitir o de Wavetail, pero eso temos que falar Antón máis eu como xestionamos. Vale. Si, a ver, en calquera caso, eu supoño que xa para final de semana andarei pola casa, así que, non sei, algo emitirei eu, pasa que de momento ainda non fixe en plan porque non teño plan, entón, pois non sei, habrá directos, como mínimo haberá Pocholeria, pero esta semana sí que vai ser un pouco complexo. Por menos de dicir que íbamos facer. Bueno, pois iremos avisando polos medios habituais, Telegram, Twitter, máis todo en Patreon. Nada, moitas grazas como sempre a revista Morcego, a Fala.gal, a xente que nos apoiades no Patreon. Vémonos ao longo da semana. Venga. Agur. Take care.